Neste mini consello imos ver como activar os subtítulos en galego en YouTube e para iso imos empregar un vídeo de Physics Girl onde nos explica os conceptos básicos da física. Como vedes, hai certos vídeos que teñen aquí esta icona que quere dicir que teñen subtítulos. Para activalos, só tedes que premer na icona e aparece unha liña vermella que indica que están activados e empezan a aparecer os subtítulos. Neste caso están en inglés porque é o idioma do vídeo e o idioma por defecto no que aparecen. Pero se lle damos aquí a icona da engranaxe de configuración, podemos, se prememos en subtítulos, ver nos idiomas nos que están dispoñibles. Neste caso estarían en inglés e temos tamén a posibilidade de traducir automáticamente. Aquí é onde temos que ir. Damoslle a traducir automáticamente e seleccionamos o noso idioma, o galego. En canto seleccionamos o galego, xa vemos que traduce automáticamente os subtítulos que aparecían en inglés por subtítulos en galego. A traducción ás veces non é perfecta, pero a verdade é que permite que entendamos vídeos que estén noutros idiomas. Grazas!